Lola. Sabes que día é mañán? Ai, que sorpresa, Antón. Ai, que... Mira, pois non me daba conta. Mañán é un día especial logo, non me digas que ti agora vas sendo detallista. Que non, muller, deixate de lerias, non escoitaches a Galloso. Mañán é o día da lotería. Bueno, carallo, buena lotería, vaya cousa. Pois efectivamente, que sorpresa, levanto do programa falando deso, Ai, a mí moita ilusión me fai a lotería, Ai, sí. Ti imaginaste, por un casual, que nos toca o gordo. A mí xa me tocou o gordo. E máis la pedrea tamén. Tocouche xa? Que dis? A ver. Que dis? No, Que dis? que sí, que nos pode tocar, sí. Igual tócanos, sí. Bueno, eu a verdade que xa, mira, xa merquei o décimo, merquei un no club deportivo, merquei outro no gimnasio, tamén merquei no Ultramarinos de Paco e de Pili, ali merquei unha participación, merquei na catequesis, teño 3 euros de lotería tamén dunha carnicería, unha rifa dun xamón, todo pola ilusión do Nadal, Non, ti estás moi equivocado, Antón. Que? A lotería de Nadal non se merca por ilusión. Que si, Lola, pola ilusión No, de compartir... Sí, de compartir, hostia. Mira, mércase por medo. Por medo de que? Medo porque ti mercas na panadería, na carnicería, no ximnasio, na catequese. Por qué? Porque si toca aí, non vas ser ti o último parvo que non ten nada. Mercas por medo de quedar sin eles. Aquí é todo envexa neste país. Lola, ti és ben cuadriculado. Hai que deixarse guiar un pouco polo azar, pola sorte, que marque un buquiño as nosas vidas, Aparte, mira, non hai solo o premio gordo agora, no de Nadal, Están os segundos premios, os terceiros premios, cuartos, quintos, a pedrea... Sí, é mentira eso todo, home. Pero vamos a ver, ti veches a alguén que lle tocara a lotería? Muller, salen no telexornal, cando lle toca, salen ali co champán e todo. Son actores! Son actores, Antón, e as vilas que salen celebrando, vix? Sí, son de cartón pedra, non hai, é todo mentira. Pero se lle tocou en Carballo. Verás que todo é mentira, verás que nada es amor, que al mundo nada le importa, gira, gira. Sabes que estou pensando, Lola, que ti és unha cutre, E por non mercarme o décimo da parroquia, que son 5 euros de nada, que che costa? Pois que eu non penso gastar ningún céntimo na lotería de Nadal, mira. Xa, pois igual che tocaba, E se che toca, pois mira, sempre fai ilusión. Aparte, sempre hai que tapar algún burato. Podoche decir eu o burato que tens que tapar ti. Lola, non vayas por aí, Xa sabes... Sábelo ben, Sábelo ben que ata despois de casar nada de triquili-triquili. Nada de triquili-triquili. Bueno, mira, ti... A ver, xa me estou preocupando un pouco, non serás ludo patata desos ou que tes... Gustanche moito os xogos de azar? Gústame, pero tampouco non pasa nada. Gústame que sei a primitiva, a lotería, a quiniela, bueno... Na parroquia, os domingos, facemos un bingo e todo. Ui, un bingo? Un bingo. Ai, bueno, mira, o bingo a mí parece ben. Os números. Mira, sabes que pasa? Que eu antes aí atrás vin que tiñan un bingo de plástico, debía ser de xoguete para os nenos, como había tanto neno que aprendan, non? Pois digo, pedímolo bingo, botamos unha, Hai unha partida? Unha partidilla, uns cartonciños, Aí vai, A ver, bueno. que nos trae ese bingo que había aí, un bingo de xoguete, ese bingo, a ver, que nos trae? Si, ti, que che vou sacar as bolas, ven aquí. Que dis, Lola? Perdón. Aquí está, mira, aquí está o bingo. Bueno, un aplauso para Pepe, logo, claro que sí. Este seguro que non ten problemas co triquili-triquili. Lola, estás comigo? Perdón, estou contigo. Bueno, pues aquela veña. Vou repartir ao público uns cartóns. Veña, a ver logo. Che. Quieto aí, tente quieto. Pasa pa aquí que isto pa entre nós, que quede na casa, Aparte... Sin cartóns? Sí, cartóns. Vou poñer eu as reglas. Bueno, a ver, veña, como ti queiras. Tal, veña.
Vale, veña, Sí, pois a ver, mira, o que ti vamos queres. facer así. A ver. Sacamos 2 boliñas, unha cada un. E o que saque o número máis pequeno, saca unha prenda de roupa. Pero logo me imos quitar aquí a roupa diante de toda esta xente. Ti toleaches. Bueno, home, a ver, ti non decías que tiñas moita ilusión, unha corazonada, moita sorte, Bueno, pois non ten que pasar nada. Se non sacas a bola co número máis pequeno, pois quedas como estás, Xa. Que pode sair mal? Bueno, veña, pois vamos unha. Sí? Veña. Bueno, pois veña, empezo eu, Vale, a Acórdate, ver, o que a ver. saque a bolilla máis pequena, Aí vai. Quita unha prenda de roupa, A ver, calte, a ver. 87. 87, ese é alto ese, verdad? É un pouco alto, A ver se me sale a mí, a ver se... Aí vai, se non quero salir. Sabe aquí. A ver, ai. A ver, o 13. O 13. Pois, é así o azar. O 13 é máis pequeno. É máis pequeno, sí, é máis pois pequeno. 37. É o azar, así tes que sacar unha prenda, Antón. Xa, non contaba eu con isto, Ajá. Bueno, mira, xa está. Saco a camiseta, casi tamén presumo de abdominais. Veña, saca. Un día. Un día, Aí va, veña. Oiches, falas de abdominais en plural, pero eu nada máis que vexo un. Por qué? Un abdominal, gordo. Bueno, a ver, é igual. Están aí abaixo. Veña, outra, vamos a por outra, Veña. A ver, ahora non me podrá salir a mi mal. Aí vai. A ver. 36. Ai, ahora tocouche máis baixo xa, A ver. O 3. Prenda. Lola, Saca. que prenda vou Os sacar? Lola? pantalóns. Pero como vou sacar aquí diante da xente os pantalóns? Ti, A ver si presumes de cuádriceps, que tienes un deportista profesional. de cuádrices. Aductores. Xa. Saca todo aí. Ya. Veña, aí vai. No, che. Ahora vou sacar o primeiro que non sei se nos farías trampa aquí. Aí vai. O 1. No, o 1 é o as. É o que máis vale. Eso é de brisca, Antón. Esto eu digo, un vale un. É máis, xa non saco nin bola, porque é o número máis cativo, non pode ser. Non pode vai outro. Ai, que... Prenda. Lola, que non me quedan prendas, non ves que... Quedan prendas. Pero Lola, que... Quedan. Xa non hai nenos mirando, verdad? Pero... A esta hora xa. Bueno, pois... Ai! Non caí eu nas muñequeras. Abriga moitísimo, Sabes que che digo, Antón? Que? La vida es una tómbola, tómbola. La vida es una tómbola, y en la tómbola del mundo no he tenido mucha suerte. Lola. Porque Madre mía, Casarán ou non casarán? como subiu a temperatura Esto polo sí, menos, isto é un culebrón xa, xa temos culebrón no lugar. Pero vai marchando a cousa, pouco a pouco, pero xa Aí se van está. animando.